bastante desta historia porque parece ser que non hai nada. Mentre non vexamos no BOE, que de momento non hai nada. Nos están dicindo que van a intentar que na semana que ven isto se publique, salga publicado, e a partir de aí veremos un pouco que hai. Eu creo que un pouco estábamos pensando o comité. Vamos ter que ver que dice a orde ministerial, porque do resto está falando na estrata. Entonces, bueno, esta xente vai a meter presión no goberno para intentar enterarse de que o que dice a orde ministerial máis o que pensan as eléctricas, e a partir de aí iremos compoñendo un pouco o tema. Adiantarvos que hoxe, a 7 da tarde, está no Palacio dos Deportes Feijóo. Mañán creo que está en Ática, non? Mañán Ática 21, que é só para os dirigentes do PP. Entonces podemos ir. Claro que debemos ir igual. Entonces, E o que non sei se é as 11:30 ou 12. A mañá? Pois a non mandaba carallo. Oye, unha cuestión, un dato técnico quedou Rubalcaba aí. A orde ministerial ten que pasar pola Comisión Nacional de Enerxía. E el di que iso vai en 2 ou 3 semanas, porque na Comisión Nacional de Enerxía están tamén as eléctricas. Co cual, eso non é dun día para outro. O que pasa é que hai un problema, que as ordes, a Comisión Nacional, o dictame non é vinculante. Ou pode mandar a Bruselas, en todo caso, pode facer o que queiran, pero quero dicirche que pode darse o caso de que se tiren para diante ca publicación. A nosa opinión é que temos máis incertidumbre que a orde ministerial esta famosa, publicitada, non publicada, que antes que tiñamos a orde ministerial. Temos máis incertidumbre, unha, non sabemos se van a publicar. Dúas, non sabemos o contenido. E tres, unha vez que salga, se sale, hai que mirar cal é o contenido, porque o mantenimiento da tarifa eléctrica lle pode valer a Alcoa, pero non lle vale para a industria do aluminio. Me explico, se a Alcoa marcha, con esa tarifa nadie che van a invertir aquí no aluminio, porque seguimos sin ser competitivos con respecto dos países, cual estamos peor. Estamos peor que antes da ayer ainda. Eu creo que temos que esperar un pouco o texto, vamos a ver, esperar un pouco o texto, paseiro, oye, é outra cousa, e o que dixo o amigo Pupero outro día, que a Alcoa se vai a pronunciar despois da publicación da orde ministerial, a ver se é certo. Han hablado con la dirección de Alcoa, nos han dicho, ¿qué van a falar? Cando que sepades que vimos de falar con Cañolara, con unha roda de prensa que aparte foi bastante amplia, que xa nos pediu datos e que vai apoiar, xa estaba apoiando con Izquierda Unida, evidentemente vai a seguir apoiando que o tema da industria do aluminio. É unha roda de prensa bastante amplia na cual falou da problemática que temos e, bueno, que sepades trasladarnos o apoio... Compromiso que van a mandar un escrito lunes, do cual nos pasará copia ao goberno, pedindo explicacións do tema este, un pronunciamento, xa, ou unha publicación rápida do tema. De momento o que temos. Vamos a ver, a fecha que tiña que dicían que non se publicaba a orde ministerial, todo non é verdade. Porque esa fecha saliu, non foi unha fecha que salió por algo, aquí a prensa simplemente... Alguén alargou. No, isto vem de fábrica, mira, espera, era un mensaje, se mandou un marido un mensaje. Ese mensaje ven dado pola dirección, eso foi o que mandou a dirección. Está dicindo un pouco o mismo que nos dixo nós. Aquí Pache que nos dixo hoxe foi que ellos filtraron que o lunes Alcoa conocería o contenido da orde ministerial, non a publicación. Pero bueno, eso que nos di Pache Vázquez, que foi o que filtraron el, que o lunes Alcoa... De hecho, él preguntó a mí si a San Cipriano conocía algo dun papel, porque el bando le iban a dar o papel para que esté por outro lado. Ese Cipriano, sale el vicepresidente tranquilo. Que se iba a publicar, pero que en principio o tema... A ver, temos que ser un pouco cautos. Pode ser calquer cousa, pero de entrada... Nada de información firme. No, que non hai nada. Por eso digo, hai que esperar. Hai que esperar a ver que pon eso, e a partir de aí falaremos sobre o texto desa orde ministerial. Esta tarde, a partidas antes. Sí, a 7. Sí, pero unha hora antes cerran o cordón. Joder, me cago. Vale, así sí que está. ¿Pero dónde? No pabellón.